Informativo local. Televisión de Cerceda. Que tal? Saúdos, moi boas tardes. Estamos ca información na radio e na televisión municipal de Cerceda, tamén si queren en internet, en rtvcerceda.com, nesta xornada de venres día 7 do mes de marzo, no que lles falaremos do Antroido, porque mañán sábado xa temos o Antroido veciñal, pero tamén hai sábados de baile con degustación de produtos típicos do Antroido no Centro Social de Cerceda. Falaremos tamén de que mañán é o Día Internacional da Muller, sábado 8M. Falaremos de un seminario de defensa persoal femenino, da exposición do mar e da terra e do que haberá o luns no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, donde Primavera das Letras comenzará os seus actos de cara do Día das Letras Galegas en Cerceda, no Celso Emilio Ferreiro da Silva, con acto de presentación. Falaremos tamén de que sigue aberto o plazo para anotarse a viaxe a Cataluña, falaremos do programa de envellecemento activo, da oficina móvil retorno que vai estar a semana que ven aquí en Cerceda, e tamén lles falaremos da ITV de Turismos que estará en Cerceda a finais do mes de abril. Nos deportes repasaremos o calendario deportivo dos nosos equipos para esta fin de semana e pacharemos co tempo, donde seguiremos a falar de tempo nuboso con precipitacións para a fin de semana. Mañán sábado será o Antroido veciñal. Mañán sábado día 8 terá lugar o Antroido veciñal no campo da feira de Cerceda e os seus arredores, organizado pola Asociación Cultural Lucerna, coa axuda dos veciños. Xa foi a saída do Choqueiro pasado sábado día 1, un Antroido veciñal que ten este ano como temática Cercedas Ateneo Cultural Androiteo. Eso será mañán sábado, lembren, no campo da Feira de Cerceda a partir das 5 da tarde e a tenor do tempo de como este, pois se farán determinados actos ou non, ou se levarán para outros lugares. Eso será mañán sábado. E mañán sábado tamén terá lugar a degustación de produtos típicos do Antroido no local social de Cerceda, no edificio do Museo do Moucho, que ademais estará acompañado por unha nova edición de Sábados de Baile, donde un dúo musical dende as 7 da tarde ata as 10 da noite fará, en este caso, poñerá a música para a diversión de este Antroido. En este caso, hai degustación en concreto de orellas e rosquillas no local social no edificio do Museo do Moucho, estará acompañado de 7 a 10 da tarde, a 10 da noite xa, de Sábados de Baile. E tamén aproveitando que este sábado, mañán, día 8 de marzo, é o Día Internacional da Muller, o Concello de Cerceda organiza diferentes actos. O Concello de Cerceda celebra o Día Internacional da Muller no Auditorio Municipal ás 12 do mediodía. Mañán, ás 12 do mediodía, coa lectura do poemario Poemas encerrados da autora cercedense Isabel de la Iglesia. Despois, a lectura do Manifesto Feminista, acompañado co visionado de un vídeo sobre a muller inmigrante de Cerceda, donde algunha veciña conta as súas experiencias nos países de acollida. O domingo, despois, pasado mañán, terá lugar a representación teatral da obra da compañía Malasombra, Testosterona, será ás 7 da tarde para público adulto. Nesta obra se trata da desigualdade aínda laboral entre homes e mulleres. A entrada para o teatro é gratuito. E aproveitando tamén o Día da Muller, o Concello de Cerceda organiza un seminario de defensa persoal femenino. Será o sábado 15 de marzo. A sábado da próxima semana será un dos seminarios intensivos de defensa persoal femenina que impulsa a Diputación da Coruña. Se dirixe a mulleres de entre 12 a 70 anos e será dende as 10 da mañán ata 1 da tarde no pabellón municipal de Cerceda o próximo día 15, sábado 15 de marzo. O plazo para anotarse vai estar aberto aínda ata o vindeiro martes, día 11 de marzo. Estará impartida pola Escola de Defensa Persoal e Policial HKF, é unha iniciativa gratuita, pero que conta con plazas limitadas e hai que anotarse previamente. As menores de idade terán que ter autorización de un representante legal e o resto terán que encher un formulario online que estará na páxina web da Diputación ou atoparán tamén na páxina web e redes sociales do Concello de Cerceda.
Agora falamos desde unha exposición. Dende o pasado luns ata o día 19 deste mes de marzo se pode ver unha exposición chamada Do Mar e da Terra na sala de exposición Xosé Neira Vilas da Biblioteca Municipal de Cerceda. A exposición pode verse de luns a venres polas tardes dende as 3 ata as 8 e os sábados pola mañán de 10 a 2. En a Biblioteca Municipal de Cerceda, na Sá Xosé Neira Vilas. Se trata dunha mostra itinerante promovida pola Diputación da Coruña, coa que busca difundir especialmente entre a mocidade os exemplos de innovación, calidade, éxito e compromiso co rural que existen na provincia da Coruña, poñendo o acento na importancia de fomentar as oportunidades que ofrecen para o emprendemento dos sectores mariñeiro e agrogandeiro. Cambiando de tema, falamos do Día das Letras Galegas, lembren o 17 de maio, pero xa comeza a Primavera das Letras, que organiza a Real Academia Galega. Primavera das Letras vai a comenzar en Cerceda, en concreto no Celso Emilio Ferreiro da Silva. Cerceda, xunto con Malpica e Muxía, acollen os actos centrais do Día das Letras Galegas. En concreto, Cerceda acollerá, insistimos, o primeiro dos actos. O acto central será o 17 de maio en Malpica, pero as actividades comenzarán xa este próximo luns, día 10 de marzo, no Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva, en Cerceda. Se terá lugar a presentación da Primeira das Letras, unha programación pensada para estudiantes de infantil e de primaria. Primeiro será a partir das 11 da mañán, donde a directora Silvia Betanzos dará a benvida para logo tomar a palabra o director da Real Academia Galega, Víctor Freixanes, e tamén Fina Casal del Rei, coordinadora da Primavera das Letras Galegas. Tamén estará Felicidad Casás, neta de Rosa Casás en representación da familia tanto de Rosa como de Adolfina. A Secretaría Xeral da Lingua da Consellería de Cultura da Consellería de Educación otorgou ao Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva o primeiro premio do concurso para elaborar unha exposición sobre as cantareiras e a poesía popular oral das homenaxeadas no Día das Letras Galegas. Os alumnos do Colexio da Silva elaboraron unha exposición de 10 cartéis sobre as cantareiras e a poesía popular oral e un caderno didáctico que guía a observación dos cartéis e fomenta a labor de investigación do alumnado sobre as homenaxeadas neste certamen no que puderon participar todos os centros docentes de ensino público non universitario de Galicia. Decir que había dúas categorías, un para os centros de educación infantil e primaria e outra para os de ESO. Na categoría de infantil e primaria de toda Galicia foi o premiado o Colexio Celso Emilio Ferreiro da Silva. En secundaria foi gañador un colexio de Vigo. En calquera caso, o premio que recibirá o Colexio da Silva é de 2.000 euros en metálico. O profesorado, ademais, que participou, tamén será gratificado con, en este caso, unhas xornadas de innovación educativa. Por tanto, noraboa ao Colexio da Silva e o luns terán ese acto para toda Galicia de comenzo da Primavera das Letras. Máis temas, agora lles falamos da excursión a Cataluña que organiza o Concello de Cerceda para o mes de maio, en concreto do día 8 ao 12 de maio. Este luns pasado abriu o plazo para poder anotarse a esta viaxe que se chama Viaxe a Salou, pero que incluye unha visita a Barcelona, o Parque Nacional do Delta do Ebro, a Tarragona, Miravet ou Reus. O precio desta excursión é de 600 euros por persoa, que incluye o autocar ao aeroporto, incluye o avión, a pensión completa, un cruceiro polo Ebro, polo Delta do Ebro, guías turísticos, 4 noites de hotel de 4 estrelas e entrada ao Parque Güell en Barcelona. Tamén lles recordamos que o Departamento de Benestar do Concello de Cerceda sigue ampliando a actividade chamada en forma corpo e mente, tamén agora envellecemento activo. Actualmente se está levando a cabo nos locais sociais de Rodís, da Silva, de Queixas de Meirama, na Baixa de Cerceda ou tamén en Cerceda. Consiste en realizar actividades para adestrar a memoria e ximnasia de mantemento básico para manter a mobilidade, moi recomendable todo para a xente
maior. É unha actividade gratuita e máis que recomendable. A decirlles que se está alguén interesado, é gratuito. Se alguén está interesado, pode sumarse en calquera momento. Pode facelo anotándose nas oficinas xerais do Concello ou no local social máis preto do seu domicilio, ou que mellor lle veña, no que se este levando xa a cabo esta actividade. Hai que chegar ali e anotarse, inscribirse. O xoves da próxima semana, día 13 de marzo, estará no campo da Feira de Cerceda unha oficina móvil do Plan Retorno da Xunta de Galicia. Se trata de un punto de atención presencial coa finalidade de prestar un servicio de información e asesoramento para as persoas emigrantes retornadas a Galicia e as súas familias, e así respostar ás demandas e necesidades derivadas do retorno. Poden pedir, se queren, cita previa nun teléfono gratuito que é o 900 102 380 ou na web www.emigracion.xunta.gal. Lembren que se trata de unha oficina móvil que vai a estar en Cerceda o xoves día 13 de marzo para a atención e prestar servicio de asesoramento e información para as persoas emigrantes retornadas e as súas familias. Un día máis lle recordamos que, especialmente os veciños de Encrobas, que Encrobas volveu a ser zona tampón no tema da polilla da pataca, é dicir, que a parroquia de Encrobas, si ben non está infectada pola polilla da pataca, si é zona tampón na que se pretende parar. É dicir que nestes intres está moi avanzada a erradicación desta polilla, pero de momento os veciños de Encrobas que planten, que sementen pataca, deben de comunicalo antes do día 1 de abril, deben de comunicalo, pois poden facelo a través da oficina rural máis próxima ou poden facelo a través da sede electrónica da Xunta de Galicia. Cambiamos agora de tema para falarlles da ITV de Turismos. A Unidade Móvil de Inspección Técnica de Turismos se vai a desplazar ao Concello de Cerceda entre o día 30 do 4, é dicir, 30 de abril ao 6 de maio. Eses días estará nos aparcamentos superiores do Parque Acuático. Aínda non poden pedir cita previa, pero que sepan que vai a estar en Cerceda, pois alguén quere xa facer as súas previsións. Nos imos cos deportes, estamos a venres, hai partidos xa mañán sábado e pasado mañán domingo dos nosos equipos, comenzando pola segunda categoría Galicia, donde un Queixas segundo clasificado en ascenso directo a Primeira Galicia xoga na casa, Queixas Culleredo. O partido é o domingo ás 5 da tarde no campo da Revolta. Insistimos, un partido máis importante para o Queixas para ir asentándose nos postos directos de ascenso. Magnífica temporada que está facendo o equipo de Pablo. Queixas Culleredo o domingo ás 5 da tarde no campo da Revolta. Na terceira categoría Galicia, o Atlético Cercedense tamén na loita polo ascenso de categoría recibe o líder na casa, Atlético Cercedense Curtis. O partido é o domingo ás 5 da tarde no Roxo. Tamén xogan o San Martiño e o Rodís, xogan fora da casa. Atlético Sobrado San Martiño, o domingo ás 5 da tarde en Sobrado, e a Abellá Rodís o domingo ás 7 da tarde no campo de Abellá. No fútbol de base do Atlético Cercedense, os xuvenís xogan fora da casa. Sporting Coruñés, Atlético Cercedense Xuvenil. O partido é mañán sábado, ás 6 da tarde no campo da Torre número 2. Os cadetes xogan na casa mañán. Atlético Cercedense Cadete Sofán B, mañán sábado ás 10 da mañán no campo do Roxo de Herba Artificial. Os infantís tamén xogan na casa, pero o domingo. Atlético Cercedense Infantil Sada C, pasado mañán domingo ás 12 do mediodía no Roxo. Os máis pequenos, alevíns, xogan na casa. Atlético Cercedense Curtis mañán sábado ás 12 do mediodía no Roxo. Os benxamíns, o equipo A, xoga fora da casa, 11 Caballeros, Atlético Cercedense Benxamín A, mañán sábado ás 11 da mañán no campo da Barcala, e tamén xogan fora o equipo B, Sada D, Atlético Cercedense B, Benxamín, mañán sábado ás 11:30 en Sada.
E agora si, os máis pequeniños, os prebenxamíns xogan en Almeiras. Xuventude de Almeiras, Atlético Cercedense, mañán sábado ás 11 da mañán no campo dos Loureiros. Estos son os prebenxamíns. No fútbol 7 femenino, o equipo femenino xoga na casa o domingo. Atlético Cercedense femenino, Sporting Burgo, o domingo ás 4 da tarde nas instalacións deportivas do Roxo. No fútbol de veteranos, na segunda división de veteranos, hai un Cerceda de veteranos a Capela, o domingo ás 11 da mañán no campo de Orellán, e na segunda B de veteranos hai un Cambre San Martiño, mañán sábado ás 6 da tarde no campo do Brexolema, e un Rodís de veteranos Perillo o domingo ás 11 da mañán no campo das Tinajas en Encroba. Sorte a todos eles. Xa rematamos co tempo. As baixas presións continuarán moi preto de Galicia ao longo da xornada de mañán sábado, enviándonos sucesivas liñas de inestabilidade. Por lo tanto, mañán sábado e tamén o domingo agardamos un día de ceus anubrados con chuvias máis frecuentes e intensas canto máis ao sur da comunidade. A cota de neve sigue rondando os 1.200 metros e irá baixando algo pola noite. As temperaturas experimentarán un descenso entre lixeiro a moderado e os ventos sopran de componente sur con intervalos fortes. Pois con este tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Mañán voltamos, ou mellor dito, o luns da semana que ven. Mellor dito, bueno, merda. Podo repetir la despedida. Pois co tempo rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias pola súa compañía. Saúdos na radio, donde está Marisol Rodríguez e Tomás Ramos, na televisión Manuel Eiris e na redacción en quen lles falou Manuel Ángel Villa. Disfruten da xornada. Moi boas tardes, adeus.